o expediente 1804/2023, moción de espazo común para un cauzamento e recuperación do río Carrás e o seu entorno. Ten a palabra Pachi. Gracias, buenos días. Gracias por traer esta moción a pleno. Creo que é unha moción que engloba diversas partes, pero que é moi importante. Primeiro quero dicir por que a oportunidade de traer a pleno esta moción, non? Hubo tres acontecementos, ou hai tres acontecementos neste momento, que foron os que a nós como grupo nos leva a pensar en poñer en riba da mesa este tema. Un deles é, lógicamente, a reforma da Río Ourense, porque ella acepta, e cando te baixas ali, ves a planificación, ves a planimetría, ves as zonas inundables, vala conectando con un problema que ten clásicamente xa ese río, que é o problema que ten na zona de Maside. Se nos tendes fixado, por detrás do Arsenio, ali alguén tapou o río con tapado. Claro, de repente, cando ven unha riada, unha inundación, aquilo convertese en un auténtico caos nunha zona xa urbanizada, tanto dun lado do río como do outro lado. Sí, bueno, en segundo lugar, hai un elemento que nos parece que é moi interesante tamén, que é a caída da rúa na zona do centro de salud. Eso é unha consecuencia dunha situación que, desde que empeza o Carballiño, pasando por a zona da gasolinera do Piteira, hasta a zona do centro de saúde, aquela é unha zona caótica. É unha zona caótica onde, cada vez que hai inundacións, aparte de ser unha zona moi deteriorada medioambientalmente, produce problemas. O terceiro tramo, digamos, sería entre a carretera do centro de saúde, onde quedou a carretera, a zona dos chalés do Garriga e a zona hasta a rúa de Ribadavia. Claro, se vos fixades, entre esas dúas rúas, carretera de Ribadavia e Rúas, está un dos nichos de suelo privado máis importantes, que é a zona por detrás de Flores, a zona da lechería e a zona subida hacia Señorín. Zonas que algún día serán unhas zonas claves para o desenvolvemento urbanístico do pobo. E, por último, hai un tramo, que sería o tramo que máis podría esperar, pero que se convertiría nun dos paseos máis bonitos tamén do Carballiño, que sería a zona entre o antigo Matadeiro, a zona cruzando xa a carretera de Ribadavia, e o Penedo. Penedo ou as proximidades do Penedo, non? Donde volve a carretera do Penedo a cruzar. Bueno, ese tramo todo, que, para resumir, empezaría en na Fontela, e remataría no pobo do Penedo, é unha zona que ten unhas características que as podemos resumir claves. Son tres características. Primeiro, é unha zona inundable na maior parte da maioría, os terrenos que están á beira. Zonas de moito valor urbanístico, pero que son zonas inundables. Segundo, é unha zona deteriorada, moi deteriorada, e de feito non hai máis que asomarse ao murallón da carretera de Ribadavia, ver aquilo entre a carretera de Señorín, aquilo, en fin, unha zona moi deteriorada no medio do pueblo. E, por último, é unha zona que, como decía antes, é clave para o futuro urbanístico do Carballiño. Aí o día que se aborde definitivamente unha reforma do plan xeral. O plan xeral non pode con máis. O plan xeral é un plan de fai 20 e moitos anos que no seu momento resolveu unha serie de problemas, pero que evidentemente hai que acudir a modificar urgentemente para desbloquear o crecemento urbanístico do Carballiño, que está absolutamente bloqueado, con unhas figuras urbanísticas que na súa época eran as que recomendaban todos os técnicos, pero que evidentemente foron pouco flexibles, que non se desarrollaron, e hai que acometer unha reforma fundamental do suelo urbano, urbanizable no concello de Carballiño. Bueno, si todos pensamos que a zona onde nace o Carballiño, que a zona de maior potencial de crecemento urbanístico, podía definirse como entre a carretera Ribadavia, carretera de Ourense, Rúa Ourense, Flores e a carretera de Ribadavia e a costa de Señorín, a vaguada do río Carrás, pois se alguén pensa en términos de futuro, que é por onde vai esta moción, todos os técnicos e todas as normativas nos din claramente que para facer un aproveitamento tanto de lecer, paseo de fluvial como de crecemento urbanístico é necesario un plan de encauzamento.
Esta é unha figura que ven contemplada perfectamente nos planes hidrolóxicos e planes de cuenca e que se está facendo en 50.000 sitios. Eu poño un exemplo para a xente que nos está escoitando. Entendo que os que estamos aquí por xa o conocemos ben. É un cauzamento do río Barbaña en Ourense, onde unha clave, un regato que a veces non leva nada, pero que unha vez que se encauzou o Barbaña, aquelas zonas donde históricamente chegou a haber 27 mortos en algunha riada do río Barbaña, que parece imposible a principios do siglo pasado, hoxe é unha zona pois moi bonita, é unha zona que está moi ben aproveitada. En definitiva, a proposta, eu sei que ten calao, non é unha proposta de dicir que se empece mañá un plan de encauzamento do río Carrás, do regato do Carrás, non. Eu o que propoño aquí, e para eso están as confederacións hidrográficas, propoño que como primeiro paso hacia un desenvolvemento urbanístico de futuro desa zona en Carballiño, máis a creación dun área de lecer e un paseo fluvial que eu creo que é moi interesante para esa zona do Carballiño, se adopte un acordo de instar a Confederación Hidrográfica, que é quen realmente ten a potestad, a que inicie un estudio, que inicie o que o traballo para valorar e para conseguir un plan de encauzamento. Eso é costoso, pero non somos nós os que estamos en eso. Está Sarria, están moitos concellos que están igualmente afectados con nós. Históricamente, as vilas casi sempre crecen ao lado dos ríos, históricamente van envolvendo e quedan zonas inundables, ahora xa hai perfectamente delimitadas o mapa de zonas inundables de Galicia, nos toca esa parte, polo tanto, a proposta é moi sencilla, sería coller ese regato e empezar o proxecto, primeira fase, segunda fase, eso nos permite que o día que teñamos que abordar unha reforma de plan xeral, que simplifique moito o ter aprobado un plan de encauzamento, e significa que nos próximos anos hai que instar a Confederación para que faga unha inversión importante en esa zona. Moitas gracias. Gracias, Pachi. Sofía. Gracias, alcalde. Ben, bueno, nesta moción o que se pide é o encauzamento do río Carrás e a creación dun paseo fluvial. Si é certo que é moi importante recuperar o río, por suposto, conservar as súas marxes, xa que os ríos son un elemento principal da nosa paisaxe, e prestan servicios ambientales insustituíbles. Penso que o primeiro que temos que facer é controlar os verquidos que van a este río, terminar dunha vez por legalizar a depuradora que leva máis de 10 anos. Entón, bueno, non sei en que punto está, se xa está, en fin. Medioambientalmente é positivo e económicamente para o Carballiño tamén é positivo. Encauzar o río Carrás, evitar as inundacións e demais tamén é positivo. O desenvolvemento urbanístico da nosa vila é positivo, por suposto, detectar esas zonas claves, pero claro, todo isto temos que axustarnos a un plan xeral que temos. Para o debate desta moción pedimos que se nos pasaran os informes técnicos e os informes técnicos o que nos din é que este río descorre por 4 áreas de reparto e que o primeiro que hai que facer é ese plan de encauzamento do río en todo o seu trazado urbano. O segundo paso sería desenvolver as áreas de reparto mediante un PERI e o terceiro paso xa sería redactar o proxecto do paseo. Ben, eu quero ser optimista, a min esta moción pareceme unha moción moi ambiciosa, esperemos que poidamos traballar e conseguir ese paseo, pero claro, tendo en conta que dende o 99 non se desenvolveu ningún área de reparto, a min pareceme un pouco, bueno, a moción anterior considerabades que era xenérica, a min isto pareceme unha carta aos Reis Magos, porque, vamos a ver, o que non podemos facer é bueno, anunciar que se vai a facer un paseo fluvial
polo río Carrás, cando realmente é bastante complicado desenvolvelo. Que isto non quere decir que non nos preocupemos polo río, que non nos preocupemos polos verquidos e que non o poñamos en valor. Estamos totalmente a favor de que sí se poida conseguir isto e de que se faga e que se traballe para conseguilo, pero sí é certo que me parece moi complexo polos informes técnicos que temos en riba da mesa. Entón, bueno, neste primeiro turno nada máis, agardando as informacións que nos poida trasladar o equipo do goberno para desenvolvelo. Sí, bueno, en primeiro lugar, este é un problema que se repite coas mocións de espacio común durante estes 4 anos. O acordo que se propón é a elaboración dun proxecto para o encauzamento e recuperación do río Carrás que inclúa o arranxo das súas marxes coa creación dun paseo fluvial. E o que nos dis agora é que o acordo sería instar ou iniciar un estudio para que a Confederación inicie un estudio para o plan de... Tomei nota do que dicías, me parece textualmente. Iniciar un estudio do plan de encauzamento. Cal é dos dous o acordo que temos que votar? A elaboración de un proxecto, entendes, para a recuperación do río Carrás, que incluye o arranxo das marchas, aí o único que hai que engadir é por parte da Confederación. Entendemos que non por nós, por parte de Confederación. Por parte de Confederación. Instar a Confederación, porque a que ten competencias. O demais, pois dou no por sentado, non? O sea, o proxecto, o estudio, chamalle proxecto, chamalle estudio, como ti queiras. Si queres, cambio a palabra estudio por palabra proxecto, por o demais, está claro. Eu realmente pono como ti queiras. O que te digo é que o que poño o proxecto e quizá... O que pon aquí é un acordo do Concello de Carballiño que fala da elaboración dun proxecto para un encauzamento. Se tú me dis que isto é dirixido á Confederación, pois vale, pois poñemos que é dirixido á Confederación, pero daqui non se desprende para nada eso. É a elaboración dun proxecto para un encauzamento. Supoño que teria que facer o Concello de Carballiño, que é o pleno onde estamos. Entendo eu. Se o cambias, agradezcoche que nos digas como cambias, porque nós temos que votar unha determinada proposta. Vamos a ver. Explica ya no segundo turno, por favor. Vai. Que si non liamos. No, perfecto, me parece perfecto. É que acaba o seu turno, vale. Apunta, toma nota aí. Bien. Vamos a ver. Entonces, o que se está propoñendo, o que tenemos que se está propoñendo é que a Confederación faga o plan de encauzamento. O plan de encauzamento é necesario, é imprescindible, é previo a calquera actuación que se poida levar a cabo nas marxes do río Carrás. A Confederación debería leválo a cabo? Sí, debería leválo a cabo canto antes. Outra cousa é quen ten que facer a execución desas obras que se incluan dentro dese plan de encauzamento. É factible levar a cabo esas obras sen o desenrolo das áreas de reparto polas que pasa o río Carrás? Pois a verdade é que penso que sería bastante difícil, pero bastante difícil sobre todo polo tema da asunción dos costes, non? Estaríamos facendo que de alguna maneira o sector público, xa sexa a Confederación Hidrográfica, xa sexa o Concello do Carballiño, asumiron os gastos que en definitiva conforme ao planeamento deberían corresponder aos propietarios particulares, que son os que ao final obteñen o rendemento urbanístico sobre aquelas zonas. Son os que deben soportar os gastos conforme ao noso planeamento. Era posible no ano 99, cando se aprobou o planeamento, deixar excluídas estas zonas da ribeira do río? Entendo que non a zona de protección, esa de 100 metros, quizá sería unha auténtica barbaridade urbanística, non? Pero facelo con unha zona na que se pudera aproveitar para facer ese paseo fluvial. Era posible facelo. E de feito fíxose nas marxes do río Arenteiro, polo menos nunha gran parte das marxes do río Arenteiro. Solamente estaba afectada, se non recordo mal, por nunha pequena parte pola área de reparto número 2. Esta, en cambio, o río Carrás discurre por 4 áreas de reparto. Hai que facer o plan de encauzamento, evidentemente. É obligatorio facelo previo a calquera actuación que se poida facer. Teno que facer a Confederación? Pois sí, teno que facer a Confederación. Debemos pensar que debemos exixir cando nós, o Concello de Carballiño, durante 20 anos non fomos capaces de desenrolar unha sola área de reparto no Carballiño. Pois tamén debemos asumir as nosas propias limitacións, non?
estamos, ou polo menos eu xa estou un pouco canso de escoitar neste pleno que o que temos que facer é cambiar o plan. Eu xa dixen o pleno anterior e volvo a repetir, non temos que cambiar o plan. E, sobre todo, non temos que mandar a mensaxe aos veciños que se vai cambiar o plan. Iso é un erro. É un erro e pode ser un erro catastrófico para o Carballiño, porque as áreas de reparto téñense que desenrolar dunha maneira ou de outra. Un cambio de planeamento no Carballiño suporía, sobre todo no rural, unha reducción da edificación existente que sería moi problemática para o desenrolo futuro do Carballiño. Que é o que temos que facer? Pois cumprir o que dixemos, que é desenrolar estas áreas de reparto. Isto é así. O Concello, o que tiña que haber feito durante estes 20 anos, e o que non fixo, e o que estamos vendo que non fai, a pesar dos acordos que había entre o Partido Popular e o Grupo de Goberno neste mandato, é facer cousas que sustituyen, pero sin solucionar o problema. O futuro do Carballiño pasa por desenrolar esas áreas de reparto. Pasa por desenroladas. Temos lo que facer. O sea, podese pedir o plan de cauzamento, moi ben. A partir de aí, hai que coller o toro polos cornos e empezar a decirlle aos propietarios que a única forma de que o Carballiño vaya pa diante é desenrolando esas áreas de reparto, facendo os planes de compensación, etc. Se non o queremos ver e queremos seguir dicindolle a xente que se vai cambiar o planeamento, o que vamos facer é retrasar anos e anos o desenrolo que temos. O paseo fluvial, pois sería unha obra interesantísima para o Carballiño. Axudaría, se mirades o plan, sumando a zona xardinada que sale nesas 4 áreas de repartos, se non recordo mal, suma 13.900 metros. Eso estaría ben, pois claro, sería ideal para o Carballiño. Conseguiríamos unha gran zona de lecer que nos fai falta como aire. E, sin embargo, o que temos por ali son prados, lameiros ou o que queirades. Pero se non atacamos o problema pola base e levámoslo dicindo 4 anos, non vamos resolver o problema. Entón, isto entróncase con querer facer actuacións en áreas de reparto. Levamos con isto moito tempo. Non se debe facer, non se pode facer, non se pode coller a área de reparto de correos e decir, abrimos a calle por ocupación directa. Non se debe facer eso, porque estamos dificultando o desarrollo posterior. E iso eu creo que debe quedar xa dunha vez claro e que todos os grupos teñamos claro de que se queremos tirar para diante hai no que facer conforme a legalidade e que o Carballiño, o Concello do Carballiño, empeza a fomentar a execución destas áreas. Se non o facemos así, nin vamos ter paseo fluvial, nin vamos ter calles novas, nin vamos ter parques novos, nin vamos ter suelo dotacional, nin vamos ter suelo comercial. Esta é a realidade. Entón, bueno, eu isto vos a todos de que vayades vendo, vímolo co centro de saúde, vímolo ahora co paseo do Río Carrás. Se non o facemos, non tiramos para diante. Nada máis na primeira intervención. Gracias, Ricardo. Ben, entón a proposta é a elaboración dun proxecto para un cauzamento e recuperación do Río Carrás que incluya o arranxo das súas marxes coa creación dun paseo fluvial e remitirle á Confederación Hidrográfica. Como? E remitirlo... Bueno, a ver... Non, digo, se entendín eu. Só un segundo, eu entendo. Eu insto nunha corporación municipal o Concello. Me parece que o camiño normal é que o Concello lle dirixa a Confederación que ten competencias, se quere. Se o quere pagar o Concello, pero... Non, pero vamos a ver, aí hai varias partes. É dicir, hai unha parte, nós temos un área de reparto que é a R8, na que temos unha parte moi importante de suelo, do Concello. Temos todo onde está o helipuerto, todo aquelo, sería municipal, co cal, bueno, convertiríamos nesa área de reparto nun axente importante, non podo cifrarlos exactamente, pero igual o 30 ou 30 e pico por cento do suelo é municipal, co cal, bueno, poderíamos estar xa encargado o orzamento para desenvolver esa área, porque creo que sí coincido con Ricardo que é importante. A que temos aquí detrás en Correos, vai ser de, vamos a executar os servicios do Concello, que di Ricardo, que efectivamente non se desenvolve a área de reparto, é certo, simplemente se liberan as vías para poder comunicar ao povo. Entón, bueno, eu creo que aí hai dúas partes, independientemente de exigir a Confederación Hidrográfica a execución dese
non sei se encauzamento, porque tampouco xe están por construir grandes paredes, máis ben todo o contrario, no propio paseo do río Arenteiro, si recordas, no que é aquela zona dos prados de Toscaña, onde está a pasarela de madeira, precisamente houbera que instalar esa pasarela, porque non deixaban facer camiño. Entón, bueno, eu creo que aí determinarán. Hai un tema tamén importante que cambiou desde o plan, e é que aumentou considerablemente a área de inundación. O río Carrás ten un problema engadido, o tema do tubo, por exemplo, que da ponte que foi o tacho no centro de saúde. Bueno, primeiro, sabedes que eses tubos están dando problemas en xeral, xa pasou en Punxín, pasou en Piñor, estaba prácticamente podre. Pero tamén é verdad que non entraba auga para o caudal que no seu momento estaba diseñado. Por que? Bueno, pois porque hai unha variante que é importante e que hai que entender, e é que pasamos dunha superficie de terra a unha superficie totalmente artificializada. Todo o polígono industrial, toda a caída da saída da autovía que nos leva a Ourense, toda esa auga vai dun xeito directo a parar o río. Neste momento, a Confederación Hidrográfica solicitouse traballos de saneamento. Hai outro traballo de saneamento que é modificar o que é o tanque de tormentas que hai na rúa de Ribadavia, que é unha obra tamén importante e que consideramos que sin deixar o río limpo e coincido con Sofía, pois é o primeiro paso que hai que levar a cabo. Na actualidade non está a funcionar e temos que reparalo, porque senón todo, cada vez que hai unha chea ou unha chuvia e chega ali a carretera Ribadavia, pois como podedes comprobar, salta todo. Entón, bueno, creo que iso é no que estamos centrándonos co traballo que facemos que a hidrográfica. Evidentemente, nós levábamos xa no programa electoral de fai, non sei se foi no 2009 ou no 15, non me acordo, a recuperación e a creación dun eixe verde que entendemos que é esencial para o Carballiño, e, dende logo, bueno, pois aprobaremos esta moción porque entendemos que debemos dirixirnos a canto organismo haxa para pedir melloras para o que é o povo do Carballiño. Entón, bueno, na primeira parte, basicamente, o que podemos dicir. A área de reparto 8 creo que sí é interesante para o grupo que a partir do 28 toma as riendas, intentar desenvolvela, porque podía ser un exemplo do que se pode facer. A verdade é o que di Ricardo, levamos 20 anos e nunca fomos capaces de desenvolver ninguna. Entonces ten a palabra Pachi. Bueno, moitas gracias. Bueno, eu, empezando por Sofía, non? A veces, cando tes que tomar decisións de goberno, algunhas dan vértigo, non? Dan vértigo porque son obras que sabes que a mellor as vas a empezar ti, que non as vas a acabar ti, ou o seguinte, nin o seguinte, pero o que está claro é que o desenvolvemento urbanístico do Carballiño, mentras alguén non demostre o contrario, a carretera de Pontevedra bloquea moito, só queda a subida hacia Astureses, por o norte temos o polígono, é moi difícil crecer por ali, por a outra zona, a zona este, petamos con Maside, e só nos queda medrar urbanísticamente como povo, por detrás do grupo escolar, por detrás de Flores, entre salvaguardas, por así decirlo, entre o Torrón e Señorín, e a parte de aquí do río Papenar. Estamos pensando en un hipotético desenvolvemento de moitos anos. Por lo tanto, a mí non me preocupa tanto cando se acaba, a mí preocupame cando se empezan as cousas, despois xa se acabarán. Por lo tanto, lonxe de ser o que dice Sofía, eu sei que con cariño unha carta aos Reyes Magos, é un planteamento realista de futuro, porque enlazo co plantexamento que lle fago un pouco a Ricardo. Ricardo, o futuro do crecemento urbanístico de todo ese tramo do que estamos falando pasa por un plan de encauzamento. Sin plan de encauzamento non hai desenvolvemento de futuro, porque nadie vai a refacer un área de reparto en zona inundable sin ter un plan de encauzamento. Dito de outra maneira, nadie vai a comprar, nin a invertir, nin a construir en esta zona que falamos, mentras o órgano competente, eu creo que a Confederación, a instancia do Concello, non faga un plan de encauzamento que permita, eu dice ben Sergio, eu creo que non coincido un pouco con Sergio, non digo que permita un desenvolvemento de áreas de reparto, senón que permita
a búsqueda da figura urbanística adecuada para poder repartir eso. Outra cousa, Ricardo, porque sei que non coincidimos en eso. O plan general, cando non se desenvolve, pois nos podemos botarlle a culpa que nos vai tamén. Pero o que está claro é que nos últimos 12 anos, gobernou o Partido Popular, gobernou 8 anos o Partido Socialista, as áreas de reparto siguen sin facer, algo teremos que ver todos en ese tema. De feito, o propio Partido Popular, cando intentou abordar no ano 2014 e anunciou e iniciou unha reforma do plan, cando xa prácticamente o tiña arranxado, meteu no caixón e suprimiu todo. Por último, eu creo que hai unha cousa que está clara, Ricardo, que é importante que lle mandemos un mensaxe á xente. Pódese facer o plan de encauzamento e pódese facer o paseo do río Carrás con este plan xeral e carzonas de reparto. Eu dixeste moi ben, por que? Porque o paseo fluvial do río Arenteiro afectou claramente a áreas de reparto, fíxose o paseo, siguen as áreas de reparto e non hai ningún problema, ningún. É que eso eu, a mellor, un pouco intentado dicir a Sofía, non é necesario desenvolver as áreas para facer nin o plan de encauzamento nin o paseo fluvial. Coincido con Perea nunha cousa, e coincido con Paco nunha cousa. Temos todos un problema, porque se queremos liberar suelo, para liberar suelo hai que cumprir unha normativa extremadamente complexa. O sea, as áreas de reparto, figura que non inventa o Concello do Carballiño no 99, é unha figura que te forza e te obliga a legislación urbanística e son de unha complexidade que volven tolo a Dios, volven tolo a calquera. Por lo tanto, en algunhas zonas que sabía que facer quedan aí. Remato e non quero ser reiterativo nin pesado. Non hai futuro do desenvolvemento urbanístico da zona sureste de Carballiño sin plan de encauzamento. 2. Pódese facer un plan de encauzamento e un desenvolvemento de paseos fluviales sin alterar a norma urbanística que hai en este momento. 3, e acabo, é o máis importante, o futuro urbanístico vai ser moito millor e van a ganar, digamos, en calidad de vida Carballiño e en calidad de vida todos os que construyen e vivan aí, se se fai eso. Claro, Ricardo ten razón unha cousa, que oiga, por que ten que pagar o plan de encauzamento digamos, a ciudadanía, non, o diñeiro público, como pagan en todos os sitios, como pagou en Ourense, como está pagando ou vai pagar en Sarria, e como pagan. Por qué? Porque senón é de imposible desenvolvemento. Se ti lle metes os costes aos que teñen solares na Ribeira de que encaucen eles o río, bueno, automáticamente xa, eso sí que nunca máis se desenvolvería. Por lo tanto, a ver, creo que é unha moción que fala de futuro, é unha moción que a mí me parece que é clave para o desenvolvemento urbanístico de Carballiño nos próximos 40 ou 50 anos, e que, evidentemente, coincido tamén con Sofía, non é para mañá. Non é para mañá. Hai que pelear con Confederación, hai que pelear con propietarios. Cando se fixo a ribeira do río Arenteiro e se pasou por as áreas de reparto, hubo que expropiarlle a xente, hubo que pagarlle e hubo que... Sí, bueno, hombre, pero, joder, Javier, por subes arriba o urbanismo... Espera, perdón, Javier, perdón, no, a falar despois. Pois mira, vouche dicir a quen lle expropiamos claramente. Pois os irmáns que teñen o taller, os irmáns que teñen o taller por encima do campo da feira, non? Os gallosos. Había fincas deles que hubo que collerlles e se lle fixeron e se lle pagaron. Eu, como sabía que iba a vir por aí, xa nos vamos conocendo, Ricardo, fun arriba ao urbanismo e preguntei, non están arriba, se queres que te explico Manolo, si expropiamos ou non expropiamos, e si pagamos ou non pagamos. Por lo tanto, remato, non é incompatible unha área de reparto con afectala e con liquidala. Eso está aí nada máis. O sea que, bueno, agradecerlle ao grupo de goberno o apoio e sabemos que é un punto de partida. Vamos a... Espera, porque ten que tomar nota a secretaria. Entón o acordo quedaría así. A elaboración dun proxecto para o encauzamento e recuperación do río Carrás que incluya o arranxo das súas marxes e dirixido á Confederación Hidrográfica.
Sí, bueno, sería ao revés. Instar a Confederación Sí, Hidrográfica... vale, vale. Sí, ben, perfecto. Instar a Confederación Hidrográfica a o desenvolvemento de un proxecto, bla, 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 bla. Vale. Perfecto. Instar, vale. Gracias. Sofía. Temos un segundo turno, non? Sí. Vale, vale. Grazas, alcalde. Ben, bueno, é evidente que as comisións non funcionan, non? Os veciños teñense que dar conta que o traballo todo previo que se debe facer antes de chegar a un pleno non se fai e así nos sucede unha e outra vez. Bueno, dito isto, sí que comparto co voceiro de Espazo Común que todos apostamos por proxectos ambiciosos e de futuro para o Carballiño, pero penso que temos que ter os pés no Carballiño. E cando digo isto, digo porque si... Non, pero parou. Parou, a ver se agora funciona. Vale. Sí. Bueno, cando digo isto, digo polo seguinte. Vamos a ver, este proxecto que afectaría a 4 áreas de reparto e 4 áreas, como ben decía o alcalde, 4 áreas importantes de desenvolvemento para o Carballiño, bueno, é un proxecto a futuro, por suposto, é positivo. Si non fomos capaces en 20 anos de desenvolver ningunha, pero que agora temos unha aquí cerca que é pequena, que se podería desenvolver, ou polo menos poderíase intentar, e vaise a ocupar de forma directa para abrir unha rúa, porque é importante desconxestionar isto, pois vámolo a ter pois difícil, porque por ahora non se fixo ningún traballo. Que hai que facelo? Por suposto, estou totalmente de acordo en que hai que facer ese traballo, pero claro, casi que o primeiro punto da moción debería ser traballar nas áreas de reparto para despois conseguir pois moitas outras máis cousas. Dende o BNG o que pretendemos é cumplir ca legislación urbanística sempre. Entón, claro, decía o voceiro de Espazo Común que non fan falta desenvolver as áreas de reparto. Obviamente, eu non son técnico, pero teño un informe técnico que acompaña a moción. E o que di é que o primeiro paso é o encauzamento, o segundo, o desenvolvemento das áreas de reparto e o terceiro, o de redactar o proxecto. Entón, eu ciñome a un informe técnico. Eso é para construir. Sí, claro, construir... No para o paseo. Pachi, ainda tes despois unha de... No, digo... No, pero o paseo vai dentro. O paseo vai dentro. E antes facía referencia ao paseo do Río Arenteiro e o paseo do Río Arenteiro pasa por un área de reparto e donde no planeamento urbanístico, se non me equivoco, que ahora non teño aquí a área, había unha carretera e plantouse o paseo e nada máis. O sea, tampouco, claro, non sei se antes se podían facer as cousas así e agora non, pero claro, penso que temos que cumplir primeiro ca legalidade e a base está en eso, nas áreas de reparto e en que neste caso, que sería a Confederación, claro, ten moito que decir a Confederación aquí, porque evidentemente para encauzar o río pois teremos que contar con eles, porque senón é imprescindible e fundamental. Entón, bueno, moito máis que decir non hai, que estamos a favor do desenvolvemento do Carballiño, pero sempre cos pés no Carballiño. Nada máis, moitas grazas. Sí, vou tratar de ser breve. Vamos a ver. Nos, o que pedimos é o informe do arquitecto municipal. O informe do arquitecto municipal é que non deixa lugar a dúda ninguna, non? O sea, para actuar de alguna maneira no cauce do río Arenteiro ou nas zonas adyacentes ao cauce do río Arenteiro, o que se necesita é un plan, do río Carrás. O primeiro é a redacción dun plan de encauzamento. Isto é así, é obligatorio. Podémolo soslayar e decir que non o facemos? Non, é obligatorio facelo. Non é unha cuestión opcional, non? En segundo lugar, hai que facer os PERIs. Hai que desarrollar as áreas de reparto para actuar dentro do terreno das áreas de reparto. En terceiro, redactar os proxectos de urbanización necesarios. Para construir? Non, para facer o paseo fluvial. É que é evidente. O sea, non sei se está o arquitecto arriba, podemos mandar baixar ou decir, pero o informe é evidente.
Non deixa lugar a dúda. Non se pode facer. En canto ao que dicíamos, que é un detalle, as expropiacións, entendo que as expropiacións se fixeron fora da área de reparto. Se fixeron na área de reparto, con toda a seguridade, están mal feitas. Eso é unha cousa así, como se fixo en Pena Cobertoira ou como se fixo co Baixo do Corral. Ti pensas que as cousas estaban ben feitas, pois estaban mal feitas. Porque se leva a cabo calquera actuación, está xo dicindo o informe do arquitecto municipal e non cambiou nada desde o ano 2002-2003, cambiou a lei, pero non cambiou nesto, estaría mal feito. A cousa é, de verdade, creo que non convén liar máis os términos. O sea, que é o que temos que facer? Desenrolar a área de reparto. Por qué? Porque o estades vendo. Estádolo vendo vos igual que a nós. É que non é unha cuestión de botarlle a culpa ao Partido Popular ou ao Partido Socialista ou dicir que foi o Bloque o que fixo o plan porque era concelleiro do Bloque. Que non, que isto é un instrumento de desenrolo para o Carballiño de todos, feito por todos. E eu entendino sempre así, non? Bien, pois a cousa é, en realidad, é moi sinxela. Temos que poñer todos na nosa parte para desenrolalo. Porque senón non vai ir para arriba. No pleno anterior, dixo o alcalde, modificación do plan. Ora, di espacio común, modificación do plan. O Partido Popular ten de razón. O sea, no período 11-15 estudiou a posibilidade de modificar o plan. É que con que se topou? Con que isto era unha ruína para o Carballiño. E se o facemos agora, vai ser ruína media, porque a lei é todavía máis exixente. Entón, ou nos poñemos a desenrolar as áreas de reparto, de verdad, levo dicindo 4 anos, non fomos capaces, non é que non fomos capaces, é que non intentou ninguén. Eu estou farto de ver titulares do ano 2001, 2002, cando era Pachi alcalde, dicindo vamos crear unha oficina para desenrolar as áreas de reparto, e non se fixo. Supoño que hai que buscar tamén o momento, hai que buscar que as condicións económicas sean as máis adecuadas. Se non se trata de botarlle a culpa a ninguén, se trata de facelo. E creo que debíamos chegar a un acordo entre todos para ser capaces de desenrolar estas áreas de reparto. Pero, vamos a ver, vos propuñedes, me parece fai un par de plenos, un plan de espacios deportivos. E que decíamos? Non hai suelo dotacional para facer actuacións deportivas. Habería que facer algo. Que máis? Área, o ambulatorio, zona comercial. Estamos vendo que unha gran área comercial que pode ser bo ou malo para o Carballiño, podémoslo falar ou discutir, non? Pero que se quere implantar aquí e non pode implantarse. Por que? Bueno, pois non pode implantarse porque ao final ten que comprar un solar que está destinado a edificación, facer un plan parcial e facer un edificio en 3 alturas, que é unha locura. Estamos de acordo. Suelo industrial, pois pásanos o mismo. E todo por qué? Home, porque penso que é que non fomos capaces de facer as cousas ben. E claro, eu podía dicir, Argemiro, para min Argemiro fixo moi ben. Por qué? Porque culminou aquelas calles que estaban incluídas no plan como consolidadas, fixo os proxectos, deixou feito o proxecto de Benchosei, que desarrollou despois o Concello sendo alcalde Paco, fixo a calle Costa Rica. Bueno, pois hai que tirar por esas actuacións e despois hai que facer as áreas de reparto. Eu creo que é tan evidente que podemos seguir botándonos aquí as culpas. Eu en ningún momento dixen a culpa é de Pachi por facer o plan mal. Non, é que non creo que este mal. Nin digo do Bloque porque está... Non, que lle vexo defectos ao plan. Pois claro que lle vexo defectos ao plan. Que se podía facer de outra maneira, pois sí. Pero é o que temos. E temos lo que rillar. E se non o facemos, vamos a pagar nós. Entonces, penso que deberíamos xa deixarnos de pornos a pensar que vamos modificar o plan ou que vamos facer así ou que vamos facer andando e vendendo fumo a xente. Vámonos desenrolar e vamos tirar para diante. Nada máis. Bueno, no outro pleno que dixen é que o intento de Arximiro de modificar o plan foi o que o matou, entre outras cousas, vamos. Pero non dixen que fora eu modificar o plan porque precisamente sei cal é a problemática que ten. Nas áreas de reparto, cuidado, aí sí coincido co voceiro de espazo común en que o interés público pode facer que moitas veces se poda meter diñeiro para executar o que son os viais. Poño o exemplo de Tomiño ou poño o exemplo de Lalín, onde se foron desenrolando, non se desenrolou o reparto entre os propietarios, pero sí o que son as grandes infraestructuras, cousa que po Carballiño xa sería moi interesante e arrancaríamos dunha maneira moi positiva. Non, xa digo, a moción vamos a apoiar basicamente porque entendemos que é unha senda fundamental que xa tiñamos nós tamén no programa e a levábamos. E o plan xeral, as áreas de reparto hai que modificadas porque no que era a circunvalación, non sei se o tendes en mente, pois prácticamente collía o río por encima. Eran outros tempos, ou xa non nos deixarían aprobar ese plan, pero collíamos o río por encima, nin tratábamos de esquivalo, o collo enteiro, queda tapado.
o que pasa ali na zona do Arsenio de Maside pasaría na zona da lechería. Entonces, bueno, evidentemente, eso hai que adaptarlo e nada máis. Tes un minuto para pechar. Vale, gracias. Bueno, vamos a ver, como vamos moi pillados de tempo, está claro que hai que facer un plan de cauzamento, discrepamos o PP e nós de que o interés público pode abordar desenvolvementos de utilidade pública sin volumen en áreas de reparto como fixamos noutro sitio sin ningún lugar a dudas. Permíteme os últimos 30 segundos, Paco, porque hai unha discrepancia profunda, e debe ser así en política, entre o que plantexa Ricardo e o PP e o que temos nos na cabeza. Mira, estaba escoitando Ricardo, volvín para atrás 25 anos cando aprobamos o plan xeneral. Había unhas normas subsidiarias en que este pueblo cada un facía o que lle daba gana. E cando intentamos aprobar xeral, en paz canse Roberto e eu que fomos que o levamos, o discurso que nos explicaban era o teu. Este é un Cristo, non vos vai a votar nin Dios, vai haber un lío tremendo, porque isto é complicadísimo. No, vamos a ver, o que estás propoñendo ti é quedarnos un pouco quietos, entendendo a complexidade dunha reforma dun plan, no, falo dun plan novo. Eu, por exemplo, che digo, eu creo que Carballiño necesita rotundamente un plan novo. Porque que vai a pasar? Que a poñer as cousas da... Moita xente está pagando IBIs de suelos urbanos que non son urbanos e que van a ter que pagarlos durante moito tempo. Pero, en definitiva, eu o que vos pido, e non vou abrir o debate do plan xeral ahora, os digo, querría solamente que quede claro que solamente a redacción dun plan de encauzamento, xa non digo a execución, se vos fixades ben no texto que pon o propio arquitecto, fala de que a redacción do plan de encauzamento é o primeiro paso para despois desenvolvelo, pero para habilitar un novo modelo de crecemento urbanístico en esa zona. E, a diferencia do que dice Ricardo, que a mellor ten razón el, eu creo que o teño eu, é posible, coa redacción do plan de encauzamento e facendo un plan de encauzamento, ir falando xa de poder determinados tramos executalos como zona de recreo e zona de lecer. En definitiva, creo que falamos dun tema importante para Carballiño, con puntos de vista distintos, darnos as gracias a todos por as aportacións que fixemos. Gracias. Sofía, digo, a favor. A favor. A favor. Vale, moitas gracias. Bienvenida.